Estos son os ingredientes que imos utilizar. Comezamos ca fariña e imos necesitar 150 gramos de fariña. A continuación, imos precisar 200 ml de leite. Agora imos co azucre. Imos necesitar 25 gramos de azucre. Agora cortaremos a manteiga ata obter 50 gramos. Pesamos tamén a levadura química. Agora imos colocar todos os ingredientes secos. Comezamos ca levadura. Logo colocamos os 25 gramos de azucre. E por último a fariña. Agora colocamos os dous ovos nun prato e os batimos. Despois colocamos a manteiga derretida. E por último colocamos unhas pingas de vainilla. Unha vez batido todo, xuntamos todos os ingredientes. A medida que vayamos removendo, tenemos que ir colocando leite. Ao final tería que ser unha pasta un pouco líquida. Agora só queda cociñar. Esta receta só dá para facer de 6 a 8 hot cakes. Eu cortei os plátanos e os amorodos e os coloquei enriba.